máis ou menos presa, eu tiña falado, pero tiña que haber un acto nesta casa na honra de José Antonio presentando a súa revista. E así, por iso estamos todos aquí, o delegado da Xunta, o vicepresidente da Diputación, o director xerente de Espourense, o alcalde de Pereiro de Aguiar, o reitor do Santuario dos Gozos, concelleiros, os representantes de entidades culturais, a xente de alrededor, o director da Casa do Patrón, de Doade, tantos que vos vexo e moito máis que estaredes, e que hoxe tiñamos que estar aquí porque non pode ser que a vida dunha persoa pase de forma estéril pola nosa memoria. José Antonio dedicoulle moito máis que o seu labor intelectual, moito máis que a potencialidade que el tiña como dinamizador cultural, como persoa que recolleu moitísimo, podedes ver nesta exposición, recollía as tradicións dos máis vellos para logo plasmar nos máis mozos, foi unha xeración ponte dese saber, e todo iso fixo, aínda por riba, cun corazón enorme, grandísimo, cunha simpatía que sempre o precedía. José Antonio era, eu supoño que creo que todos os que estás aquí o coñecedes, José Antonio era desas persoas que sabes que está nun sitio aínda que non abra a boca, é dicir, sabes que chegou, porque tiña unha forma de ser, un halo que o rodeaba que era único del. Chegaba a calquera sitio, sabe o Rita moitas veces, o meu despacho, el entraba pola porta para dentro, saudando a todo o mundo, da casa. Esa é a palabra de José Antonio. Era sempre da casa, aínda que non estivese na súa casa. É unha persoa así. E todo ese patrimonio que nos lega, toda esa bondade que nos deixou a nós, que podemos dicir que tivemos a fortuna de coñecelo e de ter coincidido na vida con él, pois sabemos que ten que quedar plasmado de alguma maneira, quedará na nosa memoria, pero ten que quedar tamén, entre outras cousas, nunha revista que ele concibiu e que ele deixou planificada a tal punto, como se acaba de dicir Rita, o último número tiño a metade del xa elaborado. Que podemos facer os que imos detrás del? Pois intentar continuar a súa obra. Sabemos que exactamente como el non imos ser capaz de facelo, porque cada un é como é, cada un ten o seu estilo, e non hai dos José Antonios, non podemos clonarlo, cada un de nós somos como somos, pero que Xúbez dos Pinos ten un potencial tremendo. E a edición da súa revista, por suposto, que imos seguir facendo, Rita, non che queda a máis mínima dúbida. Pois claro que vai haber apoio para esta revista que terá que seguir falando de tradición, de folclore, pero de moitísimas outras cousas, de cousas do Ourense, dos nosos costumes, da nosa cultura, da nosa lingua, traducido ao inglés para plasmada fora. Eso era unha vertente que tiña José Antonio nada frecuente na xente que traballa no mundo da tradición e do folclore. Non só vía o noso folclore conservado aquí, vio proxectado cara a Europa, cara a América, cara a outros sitios. Por iso a revista se edita tamén en inglés, por iso ele estaba na Federación Internacional, porque concebía a nosa cultura como algo vivo. Dicía Juan Baus que a tradición non é só custodiar as cinzas, que é avivar o lume, porque se temos o lume avivado temos calor, temos enerxía e teremos máis cinzas que cuidar, claro que sí. Bueno, pois José Antonio tiña esta perspectiva. Non era só custodiar as cinzas, José Antonio era dos que avivaban o lume para que ardese, non? Pois iso é o que temos que seguir facendo detrás dele. E aí vou facer con esta revista. Por iso lle digo, Rita, non te preocupes se quedou xente sin escribir nesta revista, porque vai haber máis números onde se poderá falar de José Antonio e de moitas máis cousas de que Xúbez dos Pinos. E iso é o que temos que facer dentro da Xunta de Galicia e do Goberno galego. Estou seguro que falo polo resto das administracións tamén aquí representadas que axudaron sempre e van a seguir axudando. Así o manifestan tamén esta revista, pois os cargos directivos da nosa Xunta que tamén escriben aquí, o noso conselleiro, Román Rodríguez, Antonio Rodríguez Miranda, secretario xeral de Migración, que tamén foi un gran amigo del e que axudou moitísimo a promocionar toda a súa actividade e seguir levando a cabo ese rumbo que nos marcou e que ese exemplo que ele nos deu, que cando se cree nunha cousa hai que seguir a fondo con ela para demostrar aos demais que iso é algo bo. Tamén, outro exemplo grandísimo, é que dedicou a súa vida a mellorar a vida dos demais, porque José Antonio, con todo o que sabía de tradición, de folclore, de baile tradicional, de cultura, puido buscar un estilo brillante no mundo académico, por exemplo, ou no mundo dos festivais internacionais como conferenciante, como publicando libros, e ele quixo facelo transmitindo todo ese sabor, todo ese saber ás xeracións máis novas. É dicir, deuse ao povo que o deu nacer. E iso, para min, ennoblece moitísimo máis. Por lo tanto, a bugalla
vai seguir producindo números. E vamos seguir tendo moitas bugallas máis, porque ese carballo, que é o símbolo rexo da nosa bioloxía, que identifica tanto Galicia, seguirá dando bugallas. José Antonio é o carballo. Nós podemos ser os que animen a que ese carballo bote follas todos os anos. E a bugalla vai ser o seu vehículo de expresión, a súa voz que non a poderá apagar ninguén. Pode ser que o tempo, a vida e a bioloxía nos levase a José Antonio moito antes do que debería. A súa vida foi truncada moito antes do que lle correspondería, pero o seu saber, a súa intención e a súa bonomía vai seguir. E vai seguir na actividade desta asociación, na modalidade que haxe que buscar, por suposto, e vai seguir con esta revista, porque é, de algún xeito, darlle voz a quen xa non pode ter voz, darlle continuidade a quen nos dixo e nos ensinou que con generosidade e con cooperación, con igualdade, podemos chegar moito máis alá do que a nosa imaginación nos podería dar.